O Concello de Ribeira impulsa actuacións no Parque Periurbano de San Roque para melloralo. Estánse a investir máis de 300.000 euros para darlle un cambio a toda a zona. Un dos puntos máis recoñecidos de Ribeira é o Parque Periurbano de San Roque. O coñecido como pulmón verde do municipio soe registrar un número elevado de visitas, polo que o equipo de goberno está a desenvolver diferentes traballos que permitirán a renovación completa de toda a zona. Estamos investindo dentro do Concello de Ribeira máis de 313.000 euros en darlle un cambio a este Parque Periurbano de San Roque con importantes actuacións en materia de iluminación, accesibilidade, renovación de contidos e tamén rehabilitación do espazo que temos aquí habilitado para todo tipo de visitas. En primeiro lugar, gustaríame resaltar a reforma integral que se fixo a este centro de recepción de visitantes, onde acabamos de mellorar a súa accesibilidade cun investimento de 15.000 euros para un ascensor. Renovouse a envolvente térmica e enerxética cunha mellora na cuberta e tamén se pintou todo o edificio. Así como unha mellora dos contidos didácticos que aquí se expoñen para que todas as persoas que chegan a Ribeira de visita pois poidan comprobar cal é o noso pasado, a nosa historia, vinculada tamén ao megalitismo. E unha última actuación que estamos a piques de iniciar é a iluminación de todo este parque periurbano para que as persoas de Ribeira e todas as persoas que nos visitan ao longo de todo o ano poidan tamén desfrutar deste espazo natural polas noites. Vamos a facer unha iluminación integral de todo o parque, de todos os sendeiros que conecte este centro de recepción de visitantes tamén coa cidade. Polo que dende o centro do municipio poderás acceder a pé ata este parque de San Roque. O concelleiro de Turismo e de Novas Tecnoloxías, Francisco Suárez Puerta, detallou as melloras que se instalaron no interior do centro de interpretación. Dentro do edificio o que se fixo foi unha renovación de a sala que tiñamos o Museo de a Prehistoria de Ribeira. Nese se instalaron 3 pantallas na que a través de unha guía digital que se chama Uxía vai a poder explicar aos nenos o que é a arqueoloxía e os distintos vestixios que temos na nosa zona para que podan ter un disfrute da sala moito mellor e máis comprensible para eles ahora que as novas tecnoloxías é a forma deles de comunicación e de aprender. Agora consta dun espazo máis amplo tras os traballos e é accesible para que poidan entrar todos os visitantes. Tamén se van a eliminar unha serie de vinilos que había nos cristais exteriores que impedían que houvese luminosidade dentro do interior e ademais non nos permitía tamén dentro do interior disfrutar da contorna na que nos encontramos, pois xa que estamos nun espacio verde, polo menos poder disfrutalo e non ter as ventanas pechadas. Así como tamén na parte inferior do edificio se fixe unha renovación de todo o que é a sala que vai ser unha sala polivalente na que se vai a poder facer desde exposicións itinerantes a facer charlas ou calquer tipo de uso dentro deste espacio. Estas actuacións eran das máis demandadas ao Concello na consulta pública do POS que se fixo á veciñanza. Por iso, todas as melloras que se están a desenvolver no Parque de San Roque teñen como obxectivo que os veciños poidan desfrutar del.